A tía Ádega, chea de alifaces, non reparaba en sacalo da boca para mandarlle os meniños de Farruco, un sobriño casado fora da vila. A prove vella mantíñase de peixes pequenos, dos peixes que mercan as señoras gordas para botallos ao gato, e todo por aforrar cos fillos de Farruco. En días sinalados, a tía Ádega mandáballe aos sobriños un caixón cheo de cousas de comer e quedábase cavilando no contentamento dos rapaces. A caixa sempre contiña lambetadas de mérito, chourizos, anacos de pernil, roscas de ovo, cachos de tarta, melindres, zucre. Farruco ben merecía as axudas da tía Ádega porque vivía feito un azacán. El que fora o mozo máis enfonchado da vila porque entoleaban as mozas de máis porqué. Casárase Farruco e axiña comenzaran a choverlle nenos do ceo. O mozo, denante salgareiro e parrandista, trocárase nun limón estruchado polo traballo e as cavilacións. Os nenos eran fazuleiros e bonitos, como anxelotiños de retablo barroco, pero cumpría moito pan para tantos peteiros abertos. A rolada dos nenos de Farruco enchía de rechouchíos o abrente do día, e o probe pai tiña que erguerse co corpo magoado polo traballo da véspera. Os rapaces non paraban de piar. Eles comían e as súas cariñas ledas e bonitas sempre amostraban o degoiro de comer. O probe Farruco chegou a decatarse de que as andorgas dos nenos endexamais se fartarían e dedicouse a traballar sen acougo, resiñado coa súa cativa sorte. Cando chegaba o caixón da tía Ádega, os rapaces bailaban ao seu redor e non saían da casa antramentres o caixón non se baleirase nos seus bandulliños. Cando non había ningún rapaz de Farruco na rúa, era sinal de que chegara o caixón da tía Ádega. Eu quero contarvos un sucedido que amostra os deueiros de comida que sempre sentían os rapaces de Farruco. Estaba o probe pai ensumido en cavilacións, pois acababa de recibir un novo meniño moi repoludo e bonito, certamente, pero que non traía consigo a comida do mañán, e achegouse a el Pedro, o fillo máis vello que o despertou das súas cavilacións. «De onde veu o meniño, papá?» E Farruco respondoulle, por decir algo, «Mandouno a tía Ádega no caixón das lambetadas». E Pedro, despois dun anaco de meditación, volveu a preguntar cos seus ollos de acibeche brilándolle de ledicia, «E cando o comemos?»